Ninguén é imprescindible, non?, agora de ocupar cargos e de actuar, pero eu hoxe voume con unha tranquilidade absoluta despois da exposición que acaba de facer a concellera de Urbanismo. Considero que imos polo camiño adecuado, considero que as persoas que están a asumir a responsabilidade o teñen moi claro, que están moi asesoradas, que o defenden firmemente e evidentemente sabemos que temos a vostedes enfrente, que son un partido con moito poder, con forza, que hoxe lle toca estar na oposición, que esperemos que sexa por moito tempo, pero nos vamos a seguir mantendo esta línea de ruta, este traballo, porque nos parece, vamos, fundamental e imprescindible. El suyo, advirtió a los populares, es un gesto dirigido a la ciudadanía, un acto político con el que responde sin dudar de su inocencia. García Mata deja al gobierno municipal convencido de que este será recordado como el gobierno más eficiente de Ourense y que su mandato pasará a la historia como el mandato de As Burgas. En su despedida, agradecimientos a todos los compañeros de partido y del gobierno y de nuevo un guiño a Aurea Soto por su estrecha colaboración. E eu creo que o que está facendo dende a Concellalía de Urbanismo e de Termalismo en isto, pois, bueno, eu creo que vai a pasar como algo fundamental para a historia desta cidade. É dicir, todo o que ten que ver cos proxectos de urbanización que se están a realizar na zona de A Chavasqueira, todo o que ten que ver con este plan especial que imos a facer a aprobación provisional hoxe, ten moito que ver co futuro inmediato desta cidade. Poderá chegar o AVE, pero se nós non temos a cidade preparada para que a xente poda parar aquí, dá exactamente igual. Esta é a gran diferencia de o que plantexamos algunha xente, dos que estamos gobernando, e o que plantexan vostedes.